Bueno, pois a verdade é que estou moi contento, contento de poder unirme a un proxecto que está medrando moito os últimos anos, tratar de poñer o meu granito de arena para que se poida estabilizar na primeira división e nada, como che digo, moi contento e con moitas ganas de comezar. Bueno, creo que son un xogador intenso, inteligente na pista, que, bueno, nas últimas temporadas estou facendo goles con certa facilidade e, bueno, creo que non son o mellor que me pode escribir, así que nada, que veñan ao pabellón a verme e que cada un teña a súa propia opinión. Sí, o Noia xa, bueno, todos os que somos galegos levamos uns anos vendo, non? Que o proxecto está medrando, que ano a ano vai poñendo cementos para que sexa un proxecto un poquinho máis grande, e si que este ano, pois, para sorpresa un pouco de todos, non? Desde fora, poder o primeiro ano da primeira división poder chegar a un playoff, pois é algo moi complicado, creo que moi poucos equipos o puideron facer, e ademais, bueno, estaba aliciente de poder competir e poder xogar nun clube que está a 20 minutos da miña casa, e para min eso tamén é unha gran honra. Sí, Tomás foi o adestrador que me fixo debutar no Lobelle na primeira división, é un entrenador que exixe moito os xogadores, que fai medrar e que para min é un dos mellores formadores que hai sobre todo para a xente máis nova. E, bueno, falei con el, cruzamos un par de mensaxes, el anda tamén agora con moito lío salindo dali, ca mudanza, eu estou tamén un pouco igual, pero nada, falaremos, respiramos o mismo fútbol sala desde fai moitos anos e estou seguro de que tanto para min como para o clube vai ser un adestrador moi bo que ojalá este moitos anos. Sí, bueno, os retos que nos marquemos a nivel colectivo, non? Creo que o meu rol ten que ser o que o adestrador me pida, o que vai aportar para que o equipo vaya ben. Eu penso que facendo as cousas así, todos sumando ou multiplicando, non? Como xa o di o míster, pois poderamos facer algo bonito outra vez en Noia e, sobre todo, que o pabillón este cheo cada semana, que a xente se senta identificada co que ve na pista e que, bueno, todos estemos moi contentos. Sí, o Mourís apreta moito, é unha afición que está moi enchufada no partido, ademais, bueno, ao ser un pabillón pequeno, síntese máis desde a pista as cousas, bueno, levo moitos anos vindo como visitante e a verdade é que sí que teño moitas ganas xa de comezar, de poder ver ese ambiente ao meu favor, non? E, bueno, moitas ganas e esperamos que sea unha temporada moi boa.